Os gandeiros entraron no supermercado Lidl de Lalín contra o mediodía e carros en man baleiraron os estantes do leite envasado como marca branca. Leite a baixo prezo que está tirando por terra a actividade dos gandeiros galegos. Iso é o que quixeron denunciar, a entrada de leite de fora que aquí se vende moi por debaixo dos custes de produción. Unha vez encheron os carros, os manifestantes pasaron católicamente polas caixas, un por un cada cartón, pero logo non pagaron, deixáronlle na entrada os carros cheos. Non o mercaron porque, como denunciaron, nin os responsables do propio establecemento saben de onde procede ese leite. Vos sabedes que origen ten este leite, de onde ven esta mercancía? O sea que no sitio onde venden o leite non saben nin de onde ven, que origen ten, nin de onde ven. Pois nós non sabemos onde está fabricado este produto, o origen que ten, pois tenemos que deixar, porque para levar unha atrapallada sabe o que é aquí metido.